A reivindicación non é nova, pero elas non se renden. As traballadoras da residencia Domusvi de Ribadumia volveron hoxe protestar pola súa situación laboral. Falan de salarios escasos e malas condicións. Cobramos unha miseria, estamos moi por debaixo do SMI. E despois traballamos moitos días sin descansar, polo cual é unha sobrecarga de traballo inmensa, non hai personal, cada vez ratean máis no personal. Denuncian que isto repercute no persoal, pero tamén nos asistentes. Poñen como exemplo de mala xestión por parte da empresa o que está pasando nestes momentos neste centro. Ahora mesmo temos un brote de gastroenteritis donde están faltando moitísimo personal porque está mal. Entonces, aparte de que eles están mal, aquí non se abreu ningún protocolo, non se nos informa, estamos nos peñendo mal. E denuncian que a empresa está a antepoñer os cartos ao benestar dos residentes. Estos son fondos buitres que o único que queren son cartos. É iso que teñen que ter en conta a xente, que as residencias están apoderadas por fondos buitres, que non importa de 3 pementos a xente que está aí dentro. Eles o único que son, para eles, nós somos números, pero os residentes tamén son números. Esta é a primeira das 4 xornadas de folga previstas reclamando a negociación dun novo convenio colectivo. A seguinte será o día 22 deste mes e haberá outras dúas en maio. Aquí hai unha cuestión meramente, evidentemente, de condicións laborais, onde as cuestións son realmente moi preocupantes no sector. Falamos de salarios dunha proposta por parte da patronal que implicaba que os salarios das traballadoras estaban por debaixo do salario do SMI, de que non tiña reducción de xornada. Falamos dunha reducción de xornada moi alta, onde as traballadoras teñen que traballar casi 6-7 días seguidos, onde traballan de luns a domingo, domingos incluídos, festivos e demais durante todo o ano. Dende a CIGA denuncian tamén o que considera unha irresponsabilidade por parte da Xunta por ter anunciado hoxe na propia xornada da folga os servizos mínimos. Ademais, denuncian o silencio por parte de Comisións Obreiras e UGT, sindicatos dos que din nin están, nin se lles ve, nin se lles agarda.